benvidas e benvidos de novo a esta nova xornada do ciclo Pensarmos, que, como dixo Celia, é unha iniciativa da sección do pensamento do Consello da Cultura Galega. Este ano ten por lema Democracia, pero que democracia? Esta, a segunda sesión, a primeira Joaquín Urías, temos con nós a María Xosé Porteiro. Mirade, aquí gustaríame contar unha anécdota. Eu son de Vigo, do barrio de Traviesas, das Travesas, e cando eu tiña 20 anos, eu escoitaba na radio, nos xornais, falar dunha política, non? Que, claro, eu pensaba, había moi poucas daquela época e a mí pois chamábame moito a atención. Eu era nova, porque xa sabedes que antes os 19 anos non son como os de agora, porque eu creo que éramos máis tempo nenas, non? E eu pensaba, como será esa muller? Escoitaba na radio e tal, quen me iba a decir a mí? 30 anos despois, aquí ao lado a teño. A radio, a do xornal. Bueno, para mí é un privilexio estar hoxe aquí con María Xosé. Gustaríame ler un pouco, brevemente, o seu currículum, sobre todo pola xente que nos ve en streaming, porque os que estamos aquí xa temos o programa. María Xosé é licenciada en Publicidade, xornalista, escritora, participou en política no Partido Socialista de Galicia entre 1987 e 2019, ten unha traxectoria moi interesante, foi concelleira en Vigo a nivel local, pero tamén estivo na Xunta como deputada autonómica, foi parlamentaria nas Cortes Españolas e membro das asambleas parlamentarias do Consello de Europa e da Unión Europea Occidental. Esta traxectoria que María Xosé coñece dende a administración local ás institucións internacionais, eu creo que ten un valor único e que temos que falar con ela e dialogar e que nos conte a súa experiencia e ver o mundo coa súa mirada. Evidentemente, interveu en diferentes foros internacionais vinculados ás mulleres, ao feminismo, foi observadora electoral en diferentes países e ten encomenda ao mérito civil pola súa contribución á política exterior española. Dende 1981, ven publicando narrativa e ensaio, escritora, hai varias obras aparecen aquí, quen é quen no primeiro Parlamento galego, por dicir algunha, relacionada con esta sesión. E como dixo Celia, foi membro do Consello da Cultura Galega e dirixiu o Centro de Documentación en Igualdade e Feminismos. Na actualidade é adxunta valedora do pobo e neste camiño con María Xosé ata hoxe, entereime que ademais que é madriña dunha organización mundial de mulleres rurais. Moitas grazas, María Xosé, por estar hoxe aquí con nós. Ela ven a falar cun título, A perplexidade democrática, que é de certo moi acaído. Cando María Xosé e eu preparábamos este debate, que, como todos os que organiza a sección do pensamento, ten unha vocación divulgativa a chegar á cultura e á cidadanía, tiñamos a ilusión, non, María Xosé, de que a xente participase. Queríamos que realmente isto fose un debate, entón queremos pedirvos que vos animedes, que isto non é un falar por falar, é de verdade, pedímolo de verdade, que vos animedes, non? Para facer máis dinámica a sesión, fixemos uns bloques, vale? Entón vou a facer así unha pequena introducción dos bloques e xa lle vou a dar a palabra a María Xosé. O primeiro que nos va a explicar un pouco é o porqué deste título, non? Por que a perplexidade democrática? Nese primeiro bloque, María Xosé vai facer como un percorrido así breve sobre todos os puntos que nos gustaría tratar hoxe aquí. E despois subiremos uns chanzos e falaremos da panorámica internacional con perspectiva histórica da democracia no mundo, no planeta. E logo, como non podía ser de outra maneira, entraremos nun bloque titulado Sen mulleres non hai democracia, despois a igualdade de xénero na acción exterior,
E temos aquí outros 2 puntos: Cidades en Medo, unha experiencia democrática no ámbito municipal e outras formas de gobernanza, povos orixinarios. E para finalizar, falaremos do futuro da democracia na nova xeira digital. De verdade que gustaríanos que isto fose un debate non unidireccional, sino que poidésemos todas conversar e aproveitar que temos aquí a María Xosé. María Xosé, contanos, por que a perplexidade democrática? Deixame que agradezo ao Consello da Cultura, a sección de Pensarmos, a ti en particular. Espérate, que non sei que pasa, espera, a ver. Parece mentira que unha señora da radio, pero sempre pasan estas cousas. Grazas, moitísimas grazas. Todas as persoas que estades implicadas nisto sabedes que vos teño presente, a quen creou o ciclo, a quen dirixe esta casa, a quen o sigue agora, e a ti e aos membros da Comisión de Pensamento, porque a primeira sensación que tiven, a primeira perplexidade foi que pensarades en min para falar disto. O síndrome de impostora, xa sabedes o que é, non? Eu non son investigadora, nin nada. É dicir, eu son unha xornalista, tengo unha curiosidade insaciable polas cousas que pasan, e algunhas me interesan máis que outras. Sen dúbida, esta me interesa moitísimo, pero eu pensaba, anda, que non vai haber xente con currículos académicos destes que verdadeiramente pois son as que dices tú no Consello da Cultura e o que ten que haber, non? Bueno, pero eu, perplexa ante isto, fixen un traballo como faría un traballo xornalístico, é dicir, cada unha é cautiva da súa formación e da súa experiencia, e empecé a indagar como estaba a cousa a día de hoxe. Entón puxen en Google democracia. E debe ser a palabra, o termo, o concepto máis googleado nos últimos tempos, porque é tal a rede de información ao redor deste concepto que tiña a frustración, isto contei a Luisa, digo, mira, ocurrenseme moitos títulos, pero cada vez que se me ocurre un título para centrar o enfoque que vou facer, xa estaba collido. Xa había un artigo, xa había un libro, xa había unha conferencia, xa había unha figura eminente que falara sobre ese mesmo concepto. Entón, estive moito tempo preocupada porque digo, como lle vou chamar a conferencia? Porque se non sepa como lle vou chamar a conferencia, vaime ser moi difícil centrala. E, finalmente, a perplexidade foi para min, digamos, o sentimento que máis veces experimentei. Perplexidade pola inquietude, pola preocupación que na sociedade actual, desde logo aquela que abranguemos coas falas que podemos coñecer, é unha cuestión absolutamente recurrente. Iso xa é algo que me parece que convén dicir. Bueno, decía vos que, ademais, atopei o termo perplexidade na declaración dun partido pouco coñecido, creo eu, para nós, non moi relevante na nosa escena política europea, malia ter nada menos que o nome de Partido Demócrata Europeo, non? No que está representando ao Estado español está Euskadi. Decían, nun cumeo que tuveron o ano pasado, en decembro, dicían que a sociedade occidental ven experimentando nos últimos anos grandes cambios sociais que xeran perplexidade e desasosego en moita xente que o sente como unha perda de control sobre as súas vidas e as súas necesidades e as que os partidos e institucións tradicionais supostamente non estamos dando respostas adecuadas. Pareceme que era un bo resumo, porque a perplexidade non significa unha valoración ni negativa ni positiva. É que estamos ante algo sobre o que hai que pensar, sobre o que temos que reflexionar, que temos que poñer en común, non? Polo tanto, ese foi o motivo do título. Sigo? Adiante. Como resumo un pouco das diferentes cousas das que poderíamos falar no decurso deste encontro, bueno, pois, evidentemente, falando de democracia, hai conceptos como incertezas, retroceso e medo, que precisamente nesa esculca ampla sobre como se indaga sobre a democracia neste momento, pois, bueno, están sempre presentes. E concordo a grandes trazos coa idea de que a tensión na que viven moitas persoas se debe ás incertezas económicas ou de seguridade, ao temor do outro, as consecuencias da inmigración, a maior individualización da vida, o incremento da desigualdade, o risco de exclusión social, de tal xeito que os resultados electorais en países con tradición democrática en Occidente revelan un certo desgaste na confianza cara ao poder do sistema democrático para transformar a realidade. Isto é unha evidencia. Non é unha lectura pesimista nin negativa. É
parece ser unha obviedade. De feito, nas enquisas que se realizan sobre a xente máis nova, sobre a mocidade, pois nos revelan que son o segmento de poboación máis escéptico a respecto da eficacia da democracia e cita como razóns esta desafección o sentimento de frustración co sistema que lles aboca a precariedade económica e a dependencia familiar. Se pensamos na nosa contorna máis inmediata, que é Europa, e reflexionamos sobre os milleiros de persoas que agora sofren o impacto, o horror da guerra de Ucraína en territorio europeo e a forza dos partidos de ultradereita en gobernos democráticos que foran parte da Unión, como Italia, Polonia, Hungría, pois vemos que as guerras e as ditaduras non son cousa dun pasado afastado. Este sucederse avala entre a política e a economía. It's economy, stupid, que decía o asesor de Clinton nun momento dado nunhas eleccións que son moi famosas. A clave está, evidentemente, no reparto da riqueza, e a economía, e a pobreza, e os desaxustes que alteran e que afectan aos dereitos humanos conseguidos os que dan pé a esa insatisfacción, basicamente, e que impactan na visión política da cidadanía. Hai novos desafíos materiais que a democracia ten que abordar neste século e van máis alá de que o procedimento de elección das candidatas e dos candidatos sexa correcto, sexa limpo, sexa seguro, van máis alá de que funcione ben a engranaxe entre os tres poderes clásicos da democracia, porque o escenario é diferente, é moito máis complexo, medra a crítica respecto do modelo de produción capitalista e as súas crises que xeraron unha poboación defraudada en moitas ocasións polo sistema democrático, dependente en extremo dos mercados e dos grandes lobbies financeiros e que responde con reaccións contradictorias tanto con movementos sociais libertarios e tamén con autoritarismo e aparición da ultradereita. É dicir, digamos que a polarización é unha reacción que responde a esta situación que eu intentaba describir. Se falamos en termos cuantitativos, que é unha forma de medir as cousas, veríamos que algo menos da cuarta parte da poboación mundial vive en réximes do que se considera democracia plena. Claro, se poñemos as gafas escuras, parece que é un mal dato. E, bueno, podía ser moito mellor. Tamén é certo que desde que a democracia se vai aposentando ou instalando en diferentes lugares do planeta, nunca houbo tantas persoas, tal cantidad de habitantes que estiveran en reximes democráticos, por moito que non sexen democracias plenas, poden ser democracias imperfectas ou incompletas, pero a mitade da poboación mundial vive en territorios onde hai algunha forma de sistema democrático. Ese é un bo dato. Tamén é un mal dato decir que a outra mitade non. Pode estar en lugares onde nin se espera, nin estivo nunca. Entón, o vaso está medio baleiro ou está medio cheo. Son aspectos para ir reflexionando. Evidentemente, cando se ve que hai un retroceso en lugares onde parecía que a democracia chegara para quedarse, a lectura ten que ser negativa. Sobre todo, por que acontece este feito. E logo estamos claramente ante un cambio de época. É un cambio de época na historia da humanidade e da civilización. Hai unha xornalista argentina que se chama Alicia Entel e que identifica, e eu coincido, cito porque coincido coa súa percepción, de que hai tres catástrofes motivadas polos seres humanos que están presentes, que adoitan estar presentes nos cambios de época, que son fame, pestes e guerra. Eu creo que podemos engadir, neste caso tamén, as catástrofes naturais que hoxendía suman as climáticas, que son ao cabo tamén producto ou provocadas polos seres humanos. Segundo o cálculo de Alicia, algunha destas tres problemáticas afectan hoxe a 7.000 millóns de persoas. Somos 8.000 no planeta, non? Bueno, volvendo á suma do cambio climático, poderíamos dicir que o conxunto das 4, fame, pestes, guerra e catástrofes climáticas, o conxunto afectan a totalidade. É dicir, isto está a acontecer en todo o mundo. Se é certo que Alicia de que isto vai sempre acompañado dun cambio de era, pois poderíamos utilizar ese criterio, eu asumo como posible e casi que me atrevo a afirmalo, non? Tamén hai outro enfoque que me parecía, desde o punto de vista da política, interesante tocar, interesante non, imprescindible,
e é que precisamos máis feminismo para máis democracia. Isto é algo que tamén acontece e que marca un cambio de era. Na abordaxe desta conferencia, pois, podo aportar, segundo o tempo que teñamos, algúns puntos de vista, máis polo miúdo, máis por riba, que me parecen cruciais para entender este cambio de era. O máis importante, desde o meu leal saber e entender, é que creo que é a primeira vez na historia da humanidade en que un grande movimento social que é unha revolución, a revolución feminista é unha revolución, que non é unha guerra, é unha revolución, con todo o que iso significa, se está a producir simultáneamente en todo o mundo, retransmitido pola comunicación globalizada simultáneamente, á mesma hora, por moitos cambios horarios que haxa, en todo o mundo, e con mensaxes coincidentes en todo o mundo. Eu non sei se antes desta grande transformación social que pretende o feminismo coas movilizacións internacionais que produciu sobre todo nos anos 2018 e 2019 teñen precedente. Eu non o coñezo. Polo tanto, isto nos leva a pensar que o grande cambio social que o feminismo propugna é clave, é básico, por non dicir que é o eixo, que dá pé a pensar que estamos nun momento en que podemos avanzar en termos de civilización ou podemos retroceder, pero porque a cuestión feminista, con todo o que iso conleva, de dereitos humanos non recoñecidos, de cambio das relacións sociais, de cambio da estructura do poder, vai supoñer para a humanidade. Falamos moito nestes termos da revolución digital, pero eu creo que a revolución feminista é tan importante, por non dicir máis, pero tanto, como a revolución digital, porque cambian a estructura das relacións. Entón, bueno, pois máis feminismo para máis democracia, o que quero dicir é que consolidaremos a democracia naqueles sitios onde está en perigo se verdadeiramente apostamos polos postulados que o feminismo, mesmo o feminismo oficial, que tamén é un feminismo oficial, pois nos propón que agora haxa en algúns estados importantes unha política exterior feminista, pois significa algo. É dicir, quen podía supoñer hai 20 anos que algún goberno se lle poidese ocurrir que dentro dos ítems que marcan a política exterior dun país poidera haber unha política exterior feminista. Ocurríuselle a ministra de Suecia en 2014, por certo, agora Suecia se retira desto, pero despois seguiu Canadá, pero despois seguiu México, seguiu Luxemburgo, seguiu España, e hai 6 países neste momento no mundo, países serios, que teñen política exterior feminista. Que quere dicir isto? Pois estas son as cousas nas que eu quixen pensar cando estaba aportando esta reflexión. O impacto da nova xera digital está tan de actualidade, porque disto se fala de outra maneira, moito máis en positivo que da cuestión feminista en xeral, entre outras cousas porque ten unha lectura no ámbito da economía e do mercado moi interesante e moi cuestionable, evidentemente. Eu pregúntome, efectivamente, que haberá despois, non? Estamos realmente nun cambio de época porque casi ninguén nas prospeccións que podemos atopar nos fala do que pode pasar, non? É como se o futuro xa chegase, xa chegou. Ese futuro distópico da ciencia ficción que durante todo o século XX nos acompañou e nos foi casi que preparando para este mundo que a xera digital nos anuncia e xa nos consolida, xa chegou. O futuro xa chegou e eu me pregunto, que haberá despois? O mellor logo no coloquio podemos falar do que cal é o futuro seguinte. Quen é agora capaz de imaginar un futuro a 50 anos vista con algunha posibilidade de acertar? Para finalizar este primeiro bloque, María Xosé, no que dimos unha viaxe por todo o que imos a tratar, o que se vai tratar hoxe aquí. Eu teño unha cousa que sí que me gustaría comentar, que é o tema da mocidade e a democracia. Porque aquí fala en incerteza, retrocesos, medos de unha enquisa publicada en Reino Unido que amosa que a mocidade é escéptica respecto á eficacia da democracia, non? Entón, hoxe eu pregunto, que estamos aquí, seguro que hai moita xente do ensino, non?
si realmente a mocidade sabe o que é a democracia, si coñece os seus dereitos, se sabe o que é, porque para poder loitar por algo, para poder defendelo, tes que coñecelo. Por exemplo, unha persoa que faga unha carreira de ciencias puras, pode chegar á universidade e non ler a Constitución en ningún momento. Entón, a mí me gustaría saber que opinades sobre isto, porque eu teño un convencimento de que a maioría dos problemas que temos solucionanse coa educación. E eu, na verdade, que creo que tamén hai moito desto cando falamos da democracia. Non sei que opinas, María Xosé. Bueno, en primeiro lugar, eu son partidaria de, a ser posible, segmentar os grupos. É dicir, hai moitas fases no que entendemos mocidade. A mocidade da primeira adolescencia, a seguinte, cando xa te fas adulto, sigues sendo xoven na sociedade actual hasta os 36 anos, que te siguen dando subvencións para a mocidade. É dicir, que o concepto de mocidade que ten a ver a problemática dunha rapaza de 14 anos coa problemática dun rapaz de 36. Polo tanto, de entrada, habería que afinar un pouco máis. Eu creo que este tipo de enquisas se refiren aos máis novos, os que son os fillos da crise de 2008 e da crise sanitaria, os que nos reprochan as xeracións anteriores sermos os responsables da crise climática e que realmente están indignados, síntense defraudados, síntense que lles deixamos unha herdanza terrible, como se lle deixamos aos fillos e as fillas somente hipotecas. E antes os pais e nais querían deixarnos unha casa. E agora o que lle deixamos é unha tremenda débeda que evidentemente poden non aceptar, creo, porque a lei así prevé. Neste caso, non poden non aceptar. E teño impresión, isto é unha impresión persoal, non a teño justificada intelectualmente, de que abre unha fenda xeracional enorme que tamén se atopa ao profesorado. Eu creo que o profesorado que traballa con determinados segmentos de idade, desta idade que aínda non ten a madurez suficiente para poder coñecer ben os contextos, como se produciron as que verdadeiramente vive a vida que lle toca vivir. Que ademais, polo mesmo fenómeno que falábamos antes da revolución feminista, coa conexión permanente a outros grupos que están vivindo cousas parecidas, consolidan ideas que ao mellor son sensacións, pero se ven reflectidos e hai cada vez máis a necesidade de pertencer a algunha tribo para ser de algún sitio, eu supoño que isto incidirá tamén na docencia. Porque, ademais, seguimos tendo unha docencia que ten que ser, eu non teño unha fórmula alternativa, pero me poño no caso de rapaces que están incómodos, que non saben que pasa, pero que este mundo como que non é para eles, que van facer, e sigue habendo unha relación do superior o que está ali escoitando, por moi democrática que sea a docencia. Sigue habendo alguén que les quere ensinar como hai que vivir, como hai que ser, como hai que pensar, e cantas veces pensarán, vaya, xa podías ti ter pensado mellor que mira o que eu teño aquí, non? E se refuxan entre eles. Entón, isto é unha cuestión do punto de vista sociolóxico que o mellor pasou antes, tal vez, pero creo que o impacto da comunicación multidimensional que temos agora produce novos comportamentos, produce reaccións para as que non estábamos preparadas e que, bueno, pois estamos improvisando. Por suposto, para ser nai hoxendía ou pai ou ter a responsabilidade de educar a unha persoa menor ten que ser dificilísima. Tamén, entre outras cousas, porque os roles sociales e familiares cambiaron, porque todo está en revisión, porque hai unha enorme inestabilidade, mesmo nos lugares con maior calidade de vida e con maiores ingresos, non? Porque a revolución, a transformación vai moi rápido e a xente nova incorpórase a moita información que é moi difícil de digerir se non tes unha certa madurez. Entón, bueno, eu aquí tamén poño en riba da mesa, insisto que eu non son especialista en nada, son unha todóloga, como boa xornalista que son, e como todóloga, no mellor sentido da palabra, e con todo o respeto para os meus compañeiros, é moi grande o abano de cousas das que podemos falar, pero creo que está aí e habería que pensar máis sobre ela. Non sei se alguén ten algunha experiencia sobre este tema, falou con esa mocidade entre 14 e 36 sobre o tema da democracia, non sei se tedes algún... Non. Bueno. Só unha cousa.
que imaxe poden ter os rapaces e as rapazas da clase política? É dicir, primeiro, claro, que imaxe poden ter? Pero pensade que reciben moita información, claro, a información é crítica, porque ademais nos medios de comunicación, supoñendo que se acheguen a eles, que é dubidoso, pero imaginemos que escoitan un día unha noticia porque lles cadrou nunha radio ou tal. A imaxe non pode ser peor, porque evidentemente unha das cousas magníficas que ten a democracia é que o poder se lle pode criticar. Se lle debe criticar. Forma parte, ademais, do que a cidadanía ten que facer e os medios de comunicación temos que facer. Entón, nin poden incidir nas decisións que se tomen, probablemente falan na casa e non entenden as cousas que lles preocupan ás persoas maiores coas que viven, e a imaxe que teñen é de que hai uns depredadores, ladróns, corruptos, que se van de prostitutas, etcétera, etcétera, sin ao mellor ter ese background de para que serviu ter un Congreso dos Deputados, para que sirve unha lei, simplemente teñen o impacto inmediato. Entón, bueno, ese desencanto, eso xa non ten que ser perplexidade, eso ten que ser un aborrecemento absoluto. Dentro de poucos anos terán que votar. Falo da nosa contorna máis inmediata, pero entendo, a ver, as maras en América Central, a xuventude máis desartellada, é moi fácil que caian no extremo totalitarista de isto se resolve dando un golpe de mesa e punto, non? Vemos que aumenta a violencia sexual de maneira importante tamén en determinadas edades, o negacionismo da violencia de xénero tamén na mocidade, porque a información que chega é moita, está sen peneirar e entra en mentes abertas, aínda moi abertas. Esa situación, pois non sabemos como vai resultar. Eu espero que non sexa tan tráxico como sona cando vos conto, vamos, pero creo que é algo sobre o que hai que falar. Dende logo é un dos grandes retos que temos por diante pola saúde da democracia e a mocidade, a xente nova que ven que eles van a ser os que a manteñan. Como temos moito de que falar, María Xosé, eu teño algunhas cuestións aquí, pero como logo imos a volver sobre estes epígrafes, que che parece se avanzamos? Entón, agora subimos os chanzos, como decía Joaquín Urías, a palabra democracia non é real, falase da saúde da democracia, unha boa saúde, unha mala saúde. Entón, imos saber, dende arriba, con perspectiva histórica, cal é a saúde da democracia no mundo, aproveitando, María Xosé, a túa experiencia e as túas viaxes e todo o que coñeces. Bueno, é que, como no tema da mocidade, todo ten que ter un axuste. É dicir, se falamos do que pasaba hai 20 anos, que non hai tanto tempo, comparado co que pasa hoxe, hai un abismo diferencial. É dicir, 20 anos non son nada na historia da humanidade, verdade? Pero na historia da democracia, concretamente da democracia europea, son moito. E se falamos xa desde a caída do muro de Berlín, non? E do fin da polarización da Guerra Fría, tampouco hai un século, non ten nada a ver o que supuña a democracia daquela co que supón hoxe, non? De entrada, porque os dereitos humanos están como incorporados de maneira natural, é dicir, ninguén se cuestiona hoxe, case que ninguén que viva nun país democrático, vamos poñer por poñer un que o noso, non? A todo o mundo lle parece normal que haxa unha sanidade pública, que haxa servicios públicos de calidade, que cheguen a todo o mundo, que se poida estudar, que poida haber unha ambición profesional. Todo iso que para nós era un soño, para os avós destas xeracións era un soño e que chegou a ser unha opción posible, agora está xa aquí. Logo, que máis podemos esperar que queiran? Pois probablemente máis liberdade, probablemente novas necesidades que agora non se nos ocurren. Hai o espazo dos dereitos, o mellor medra tamén, porque cada vez pensamos máis nunha sociedade diversa, plural, con novos requerimentos. Todo iso, por iso te digo que a mí me resulta difícil falar con perspectiva histórica porque non é igual. Se falamos a día de hoxe. Bueno, a día de hoxe sigue habendo grandes bolsas baleiras. En algún momento quixen falarvos dos povos orixinarios porque me parecía que era un dato interesante. En algún tipo de debate xenérico, por suposto, sobre a democracia, escoitachedes falar dos povos orixinarios?
Que son os povos orixinarios? Ali hai algún sí ali atrás. Ben, pero non é habitual, non está entre o que falamos, non? Que son os povos? Povos que se chamaban indígenas e que xa sabedes que non debemos de chamar indígenas, porque eso del indigenismo é un rollo colonial e ademais é verdade que é así. Non teño aquí, porque teño tantos papeles que o mellor non o atopo, o mellor ti sí, porque traía cifras que me chamaron moita atención. Creo recordar... Aquí teño Creo recordar que hai 460 millóns de persoas no mundo que viven neste contexto de 476 millóns de persoas que viven ou que forman parte de povos orixinarios. Cantos países teñen 476 millóns de habitantes? Estados Unidos non. Rusia tampouco. Fixadevos que ese grosso de poboación mundial vive fora completamente de todos estes asuntos que nos están preocupando a nós, que nos parece que son o centro das inquietudes, non? Da poboación a estas alturas do século. Bueno, desde o Occidente, desde a democracia occidental, que ademais é unha democracia que nace de estados coloniais ou colonizadores, pois se tende a borrar, a non falar daquilo que non interesa. Evidentemente, deses povos orixinarios hai moitísimos en América Latina. Non é habitual que cando falamos de relacións con América Latina, por exemplo, nesa democracia exterior feminista ou na democracia exterior xeral ou na cooperación internacional, alguén se plantexe a cuestión das necesidades da xente que sigue vivindo conforme a formas tradicionais de vida, que teñen dereito a facelo, que queren conservar as súas estruturas de relación, adaptándose a outro tipo de medios me refiro de requisitos sociais, pero 476 millóns de persoas. ¿No? Moitísimo. É unha cifra espectacular, claro, aquí estamos a falar de África, sobre todo, e de América Latina. Fixadevos, polo tanto, hai que abrir un pouco, eu o que quería un pouco con isto, e por iso falaba de perplexidade, creo que é sano para o debate sobre o estado da democracia abrirmos a mente e a reflexión, porque isto nos axudará tamén a ver como está a nosa situación. Nos seguimos sendo a nata do pastel. Nos vivimos na nata do pastel, absolutamente. Unha ollada ao resto do mundo nos demostra que somos o grupo humano máis favorecido da historia da humanidade, con todas as carencias e problemas que teñamos. Iso non é consolo ningún. Temos que seguir, polo menos conservando e avanzando. Pero evidentemente eu me nego a estar neste momento falando de democracia pensando solo en nós. Nas democracias occidentais, sabendo, ademais, que hai un discurso moi hipócrita en moitos momentos cando falamos de certas cousas. Os guardiáns da democracia en Occidente, en moitos casos, foron a policía que rachou con democracias en lugares onde non lles conviña. E todos sabemos de que falo. Polo tanto, tampouco quero, e que ademais non creo niso, non creo que haxa que magnificar o exercicio da democracia nesta contorna na que vivimos, porque é moi perfectible. Dentro de todos os erros que teña, caramba, xa en moitos sitios a quixeran, e me parece importante abrirnos, porque ademais ao mellor podemos aprender algo. Eu falaba contigo, Luisa, do caso das mulleres en Centroamérica. Cando te contaba o de madriña dunha asociación de mulleres rurais, hai unha organización de mulleres rurais que está liderada por unha muller ecuatoriana que se chama Luz Aro Guanga. Ela é de Ecuador, é unha muller campesiña que empezou de nada, con moito esforzo, chegou a facer unha carreira, chegou a ser observadora electoral, a ser líder municipal, ten máis de 70 anos e está obsesionada en conseguir que a ONU declare o decenio das mulleres rurais no mundo, este que acaba de entrar, non? Para poñer un pouco a atención sobre este enorme colectivo de persoas que están sostendo sociedades que son democracias formalmente se poden considerar democracias por fallos que tengan, por falencias que tengan, onde poden pasar cousas como as que vou contar. A relación das mulleres rurais, que en Galicia sabemos moito de que estamos a falar, é moi parecida en todo o mundo. As mulleres non son as propietarias polo xeral das explotacións. Polo xeral, a propiedade da terra non é delas. Polo xeral,
o home emigra, como pasou aquí, e ela queda ao cargo da casa. Para nós iso xa é historia, pero hai moitos países nos que os homes siguen emigrando hasta Estados Unidos ou hasta onde poden atopar mellores condicións de vida, ou directamente teñen que entrar na guerrilla porque están en situación de conflicto. Digamos que os homes marchan do entorno da familia porque teñen outras cousas que facer. Que non digo que non as teñan que facer, teñen outras cousas que facer. Quen queda ao cargo do sustento e do sostemento da unidade familiar? Pois é, polo xeral, unha nai de familia que ten nenas e nenos, que pode ser dunha raza non normativa, non? Pode ser indígena ou pode ser de raza afroamericana, por exemplo. Pode non ter estudos ou poucos, pode ter que naquela pequena propiedade que ten ser quen de autoabastecer a familia mediante a agricultura e o intercambio con zonas con outras mulleres, e ao mesmo tempo están o facendo cunha sustentabilidade innata, porque o non ter moito diñeiro nin acceso aos grandes recursos que hoxe se utilizan para mellorar a vida no rural, siguen facendo un sistema de vida que é sustentable, non é agresivo para o medio ambiente. Rematou a guerrilla, imaginade, non? Rematou a guerra e volve o xefe de familia. E esta muller que estivo aí aguantando e que chegou a crear unha cooperativa coas amigas, coas compañeiras, que ten un circuito de comercialización, que fan roupa entre todas, que tal, chegan os homes da guerrilla, fulanita recolle as cousas que marchamos para a capital. Como? Como que marchamos para a capital? Si, xa lle vendín todo isto a Monsanto, xa teño os cartos, vamos a facer unha nova vida. Sabedes que en Monsanto, non? Bueno, pois está comprando, xa prácticamente comprou todo o que tiña que comprar, todo o que tiña que mercar de terras en América Latina para o cultivo da soxa. E esas mulleres se desesperan, porque para elas é importante manter o núcleo familiar. É importante que volva a parella a casa, pero toma decisións sen consultar con elas pensando que o mellor e o que elas estaban mantendo para a autosubsistencia e tamén cuidando un pouco do de todos, desaparece. Esas mulleres rurais tivémolas aquí. Sí, que a historia é moi similar a que vivimos aquí. Claro, tivémolas aquí. Ainda temos moitísimas explotacións que siguen estando sin ser propiedade delas e están mantidas por elas, que ademais as de aquí fan o traballo de cuidado na casa, fan o traballo de cuidado ás persoas máis vulnerables, como sabedes, e logo pois se van a mariscar, e vemos esta película que está agora tan en boga, creo, como se chama? A de Álvaro Gago, Matria. É un caso significativo de muller obreira industrial que, bueno, é ese espectro de muller da costa, non? Bueno, esas realidades son moi importantes. Sí, es que os patróns son os mesmos, casi parece que dá igual o país do mundo. Bueno, con diferentes con pequenas variacións, ou, bueno, non tan pequenas, pero... É interesante isto tamén porque non falamos nunca da democracia con visión municipal. É dicir, nas localidades, en prácticamente todos os países do mundo, onde hai unha certa estructura normativa, hai o que aquí chamamos concellos, non? Que é unha forma de democracia moito máis directa, porque xeralmente se vota a xente que se coñece, e se responden a problemas puntuais, moi concretos e moi inmediatos. É dicir, vese moi ben o efecto da decisión de votar alguén e se pode cuestionar, se pode valorar. E eu creo que esa é un análise que sempre queda un pouco detrás ou por detrás cando abordamos o tema da democracia, que parece que sempre estamos falando dos grandes parlamentos, das grandes decisións, cando as pequenas decisións inciden directamente na vida das persoas, non? Eu aquí falaba dunha proposta que hai da cidade bonita, non? Creo que se chamaba así, que é unha idea que nace de movimentos parecidos ao dos indignados da Porta do Sol que hai en diferentes puntos do mundo, onde xente nova accede a concellos, a gobernos municipais cunha axenda distinta, alternativa, polo xeral de esquerdas, e facendo un diseño distinto das formas de relación na cidade e das prioridades. Tamén apuntar isto, porque creo que democracia
a democracia municipal é fundamental. Fundamental, non? Bueno, poderíamos falar de como funciona a democracia aquí, pero como todas o coñecemos, para qué? Eu quería aportarvos algunha información que poidese ilustrar outras realidades. O certo é que se cadra a democracia que temos máis de preto, a municipal, esa é a que máis podemos, ou por lo menos a cidadanía percibe que na que máis pode participar en realidade, non na do Parlamento ou na que está en Madrid, que queda moi lonxe. Eu sempre me lembro dun concello, dunha amiga miña que tiña un bebé en concello e cambiou o goberno municipal e a nova rexidora quedei sin pilas. Teresa, isto quedou sin pilas. Bueno, a nova rexidora tiña unha persoa discapacitada na casa que necesitaba unha cadeira de rodas. Entón o municipio pegou un cambio radical que beneficiaba as persoas en cadeira de rodas, pero tamén a xente que tiña bebés e que tiña que levar os carros. Iso é un exemplo claro de como dende a municipalidade, o mellor ao ser máis pequeno e máis doado, e realmente se veía que o goberno quería e axudaba a mellorar a vida dos da veciñanza, que, bueno, que non sempre se pode facer, non sempre é fácil, pero é algo que eu creo que se percibe como máis cercano, máis doado, non? É de feito máis cercano, de feito é. Polo tanto, eu creo que debemos de prestar moita atención a esta realidade porque no caso, insisto, dun territorio como noso, dun lugar, dun país como noso, bueno, estamos noutro nivel. Sí ou non, para ben ou para mal. Eu creo que, bueno, da igual o que eu crea. Pero sí que pode haber, quero dicir con isto, que incluso en países que consideramos que están vivindo en democracias moi imperfectas, sigue habendo outras formas de relacionarse e de participar na sociedade que mellor non valoramos tanto, pero que inciden moito nisto. Por certo, antes dixen cidades bonitas, cidades sen medo. É o nome desta opción. Antes de pasar ao seguinte bloque, María Xosé, contanos así grandes rasgos os países, ponnos dos exemplos de países no mundo que poden ser o mellor un paradigma desa boa saúde da democracia e desa mala saúde dende a túa experiencia. Mira, hai países moi pequeniños como Costa Rica ou Uruguai que teñen unha moi boa saúde democrática. De entrada porque hai cousas que, no caso concreto de Costa Rica, que é un país que me chamou sempre a atención e algo teño, que sexa, en Costa Rica se fixo unha constitución a mediados do século pasado, parece que moi ben feita, e se crearon estructuras, como vos diría, que foron solventes e sólidas. E houve procesos electorais con garantías. E chegamos a hoxe, sendo Costa Rica un dos países con mellor estándar de calidade democrática, pero que está entrando nunha situación moi complicada, porque a contraofensiva, que diso ainda non falamos, a contraofensiva que hai e a hai contra a democracia no mundo, eu non sei se é un absurdo pensar que este organizada, pero desde logo é moi simultánea tamén, é que o narcotráfico, é dicir, que elementos de poder que non son oficiais, que por suposto están no delicto, pero que teñen un enorme poder e capacidade de influencia no que pasa, desestabilizan os sistemas democráticos, entre outras cosas, porque xeran unha corrupción enorme. Hai diñeiro, hai moitas cousas coas que manipular aquelas persoas que son democráticamente elexidas por un sistema correcto, etcétera, etcétera, e esa delincuencia que medra dunha maneira importante, concretamente o tema do narcotráfico é impresionante en América Latina. Aquí poderíamos falar algo tamén, non de impresionante, pero temos algún coñecemento tamén de en que medida pode penetrar de maneira natural nunha sociedade, unha mentalidade que acepta e que incluso valora esa situación. E verdadeiramente, en América Latina, estas estructuras non legais, delictivas,
E as igrexas poden ser elementos que van actuando como as termitas. É dicir, por moito que Costa Rica sexa un país formalmente democrático, que ten unha historia estupenda, a día de hoxe, o desencanto da poboación é importante. Teño por aquí os datos, pero é igual. Créedeme, teño os datos. E por non perder o tempo agora buscándoos. É dicir, hai unha desafección do sistema tamén. Entre outras cousas, eu creo porque, efectivamente, por moi bo que sexa o procedimento, por moi formal que sexa a democracia, existen outras situacións para as que non estaba preparada, para que o noso sistema non estaba preparado. Costa Rica sigue sendo un bo exemplo, Uruguai é un exemplo magnífico, curiosamente, en América Latina, se hai un país que efectivamente ten unha estabilidade no tempo, e que é un país moi querido para nós, son todos descendentes de galegos, xa sabedes, é a nosa Galicia ideal, é Uruguai. Creo que a selección de fútbol, non, amigos Seixas, a selección de fútbol uruguaya ten algún galego ou tiña algún galego importante, non? É un pouco un lugar no que Galicia se atopa moi cómoda e, sin embargo, un lugar, insisto, moi exemplar. Si seguimos parámetros como os de estar na ONU ou nas organismos multilaterais internacionais, non hai maneira de ter un criterio, non hai forma, porque non hai cousa menos coherente. É dicir, que os Emiratos Árabes, Kuwait ou Bahrein estexan ao mesmo nivel que Canadá, resulta paradóxico, non? Por non decir o Consello de Seguridade da ONU, que está formado por 5 membros, todos con dereito a voto, e que, creo que son Francia, Reino Unido, Estados Unidos, China e Rusia. Que, bueno, así está, non? E o pacto o que se chegou cando se constituíu o Consello de Seguridade da ONU, e xa sabemos que os asuntos por os que se creou é imposible que se traten e que se resolvan pola súa propia conformación, non? Se falamos de Rusia, que formalmente é unha democracia, outra cousa é que pouco a pouco se van tomando medidas que afianzan a probablemente un réximen unipersonal totalitario, pero de momento sigue sendo unha democracia. Ou China, que deu grandes avanzos, aínda que non é unha democracia ao estilo da nosa, que ven dun sistema diferente e cada vez se vai incorporando a pautas que nos consideraríamos moi homologables, pero dereito de veto. Agora o Tribunal Penal Internacional, como sabedes, enviou unha orde de detención de Putin que está todo o mundo partíndose de risa. É dicir, en China recibiron agora a visita de Vladimir Putin, recén saída esta información, veríadelo todas nos xornais e aquí os vedes, China e Rusia. É dicir, por iso vos digo que hai moitos... hai cosas que non son coherentes, pero é mellor buscar os lados positivos, porque para algo serviron as institucións multilaterais, obviamente, sobre todo aquelas que se preocupan estrictamente do tema de dereitos humanos e que marcan pautas que poden seguir outros países en vías de desenvolvemento. Pero, bueno, eu son un pouco escéptica respecto disto. Imos avanzar. Bueno, temos aquí unha diapositiva na que podemos, esta é a foto do... Podes vela aquí, María Xosé, sí, da democracia, e agora pasamos xa ao bloque de se mulleres non hai democracia. Non, faltanos un, non? Non, se mulleres non hai democracia, sí, disculpade. Entón, contanos desta foto, María Xosé. Esa foto é a portada dun libro que se editou pola editorial Galaxia en Vigo. É un libro de fotografías do movemento feminista en Vigo e de todas as manifestacións históricas que o fotógrafo Víctor de las Heras foi facendo nos últimos 40 anos. Esa é a portada dese libro. Recomendo moito porque demostra como medra o movemento feminista, como se asenta e a forza que ten nunha cidade galega na que eu vivo e da que podo falar con coñecemento de causa. O prólogo dese libro fixeno eu. Aí están fotografadas case que todas as grandes manifestacións feministas de Vigo. É moi interesante, chamase Muller en Loita. E eu tiña moito gusto en traela aquí porque me parece que neste apartado de Se mulleres non hai democracia
temos que falar sobre todo da loita das mulleres para entrar de maneira plena no que a democracia prevé. Somos máis da mitade da poboación do mundo e, sin embargo, estamos infrarrepresentadas. Este termo, democracia paritaria, creo que ven moi acaído ao día de hoxe este apartado, María Xosé. Contanos. Sí, é recente. A democracia paritaria é un termo que se consolida nunha reunión que hai en Atenas a mediados dos anos 90, destas reunións que organizan os organismos multilaterais. Despois, en Aarhus, en Dinamarca, pouco despois, hai outro encontro no que eu participei, e é onde se di que sen mulleres non hai democracia. Falábase da semidemocracia. A democracia na que non houbera unha representación equilibrada de homes e de mulleres nunca sería representativa da realidade social e se marca o obxectivo de ir tendendo nas sucesivas ou diferentes políticas dos estados que se van anotando a este concepto como democracia paritaria. Desde mediados dos anos 90 ata o de hoxe, pois eu creo que é un termo asumido, hai diferentes formas en diferentes estados para conseguilo, nos partidos de esquerda se adopta o sistema de cuotas e noutros, na dereita, tamén hai un esforzo por adaptarse a isto, entre outras cosas, porque hai leis que se propugnan que obligan a que nas listas electorais, sobre todo, haxa unha proporción equilibrada de non superar o 60 nin baixar do 40 ningunha das dúas posibilidades de señores ou señoras, non? Eso eu creo que está totalmente consolidado. Sí, pero eu penso que ainda é controvertido ese tema das cotas. Bueno, é que as cuotas, sin elas non estaríamos aquí. Xa, é o que se chama discriminación positiva, que a necesitamos para avanzar. Claro, que lle vamos facer? É dicir, isto non cambia pola vontade de que alguén diga que hai que facelo. É dicir, hai que facelo e se non o faz, non entras. É dicir, hai grandes cambios que hai que forzalos, porque se fose fácil facelos sin forzalos, xa estarían feitos. É dicir, eu entrei en política e fui muller cuota, sempre o conto, moi honrada, eu non sabía realmente o que eso estaba significando, pero nese momento o Partido Socialista, as mulleres do Partido Socialista, no que eu non militaba, deron unha batalla interna importante para que o 25% das listas electorais fosen ocupados por mulleres. E non tiñan tantas mulleres militando, había un 19% de mulleres militando, pero tiñan que haber un 25% nas listas. Empezaron a buscar independentes, eu, por exemplo, que non militaba no partido, para poder cubrir as listas electorais. Eso sí, non había ningún criterio de en que posto da lista. Entón, todas as novas iban abaixo. Bueno, isto pasou ata hai moi pouco tempo. É dicir, isto tivo que regularse por lei, porque se non se regula por lei, estaríamos seguindo estando nas listas como floreiros nos postos de abaixo. Sí. Pero se regula por lei e agora fano todos os partidos políticos. No primeiro parlamento que eu estive, que foi o Parlamento Galego, no ano 89, éramos, non sei se éramos 6 ou 7 mulleres. Na seguinte legislatura, pois xa debíamos de ser 12 ou 13, e hoxe son a mitade. A primeira vez que eu estive no Parlamento Español, que foi en 2007, chamábame a atención o colorido que era aquel hemiciclo, porque normalmente os parlamentos sempre estaban en tonos grises e azul marino. Dos traxes. E eu que estaba subida na parte máis alta, estaba no Galiñeiro, non? Porque a Galicia lle tocaba arriba, por unha cuestión de alfabética, creo. Vía todo e decía, mira que colorido. E aínda non estaba tan asentado, non? Bueno, pois ou te obligan ou de boas non o faz. Mira o tema do aborto. Se queres falamos diso, non? É dicir, que hai unha contraofensiva contra o feminismo, e o que o feminismo pretende é obvio, porque as políticas máis regresivas están neste ámbito, no ámbito que nos afecta as mulleres. E eu me fixen unha esculca, que por aquí está, de como está a situación do aborto en diferentes países do mundo, non? E é ao mesmo tempo, case que nos últimos 5 anos prácticamente, que de repente a todo o mundo lle entrou a preocupación porque hai que escoitar os latidos do feto. É dicir, en Polonia é así. En Rusia, que é o primeiro país onde se adopta o dereito á interrupción voluntaria do embarazo,
é dicir, o aborto, volve agora a falarse da necesidade de regulalo, e a Igrexa Ortodoxa, que é a grande aliada de Vladimir Putin e do réxime actual, é a Igrexa Ortodoxa rusa, como sabe o meu amigo Facundo Moniaín, que está ao fondo da sala, e estamos a punto de ver unha regulación no país que promoveu en primeiro lugar no mundo esta cuestión. En Polonia, bueno, é unha cousa impresionante. Hai regulacións en algúns lugares nos que, mesmo que se saiba que o feto non vai ter viabilidade, hai que deixar que naza e logo enterralo. É obrigatorio. En Estados Unidos, que pasa? O de Estados Unidos, como é tan chamativo, todo o mundo sabe, non? Sí. Pero recurrir agora á idea de que, como non estaba nunha Constitución que ten case que 3 séculos, pois se pode derrogar segundo a vontade de un Estado ou doutro, é algo inimaginable. Non, a quen se lle podía ocurrir isto hai só 2 anos? Non? E casualmente, pois tamén en Rusia quere, Igrexa Ortodoxa, tamén... Bueno, por exemplo, haber 2 países que teñen unha tradición política que non é de ultradereita, como pode ser Nicaragua ou Venezuela, e teñen reximes punitivos, é dicir, que podes ir ao cárcere se abortas. América Latina, que para min é un espazo tan querido, é un exemplo moi interesante de como o patriarcado, como decía Carme Adán outro día na presentación do libro de Fran Castro, patriarcado somos todos e todas. Patriarcado somos todos e todas quen estamos dentro deste sistema e somos cómplices querendo ou non querendo. En América Latina, mulleres que teñen neste momento liderado, digamos, o pensamento na nosa lingua próxima, que é o castelán, como Rita Segato, como Marcela Lagarde, están ali. Digamos que o debate feminista está moi aberto e un debate moi intenso, moi sesudo, pero cantos países permiten a interrupción voluntaria do embarazo ou o aborto en América Latina? Pois mirade, Cuba, México, non todos os estados, México DF e algúns estados, non me lembro agora cantos, pero non todos, Uruguai, recentemente Argentina e Chile. E sabedes que pasou en todo este tempo? Por que digo que patriarcados somos todos? Porque gobernou a esquerda moito tempo, que aparentemente, ou que teóricamente, cando facemos unha lectura así rápida, non? Decimos, bueno, vai vinculado, non? Isto é unha redacción de ultradereita. Non. A redacción, neste caso, é da Igrexa. E a Igrexa, pois, está onde está, sexa a que está agora máis en boga, que é evangelista, ou a tradicionalmente imperante, que é a católica, e en un país como Nicaragua, que, bueno, por certo, é moi criticable en moitas outras cousas, por outra banda, e Venezuela non hai, este dereito non está recoñecido. Como é posible? Ali, en Bolivia, en Ecuador, en Perú, en Paraguai, en Brasil tampouco está legislado. Entón, atención, que eso xa ven de atrás, pero é que donde xa estaba, eu creo que a reacción é tan simple como esta. Onde deixan de dar a lata as mulleres? Sí, na casa. Hai que poñelas a parir. Perdón. É dicir, claro, donde empeza a liberación da muller? Na capacidade de decidir cando e como quere ter fillas e fillos. Ese o gran cambio é ese. Hasta que iso non acontece, as mulleres non se poden incorporar ao mundo laboral, por decir algo. E fixade, é tan elemental como decir que volvan aí, queiran ou non queiran. E claro, esta é unha reacción que a min o que me asusta é que está en moitos sitios neste momento, está pasando en moitos sitios. O de Vox aquí en Castela e León, todos están comunicados. Para darlle, porque onte cando falábamos deste pensarmos, víamos que era moi doado caer na negatividade, non, María Xosé, falar de... Pero tamén hai luz, entre as sombras. É un caso Irlanda, que o comentamos onte, que é un país moi católico, donde o aborto está permitido. Entón, algo está cambiando. Claro, é que sempre, como eu intentei dicir ao principio, depende de que gafas nos poñamos, non? Que lentes usemos, porque evidentemente en moitas cousas seguimos avanzando. O problema é que o avanzo podía ser
dados os recursos, os avanzos tecnolóxicos, precisamente todas as novas potencialidades, podía ser maior e mellor. E o de Irlanda é unha cousa tan recente que o que te preguntas é como é posible que até hai apenas 3 anos aproximadamente estivese prohibido. E que para min a pregunta e a resposta é que ben que xa é un dereito. Eu non digo que ninguén teña que abortar, digo que é un dereito. Un dereito que a muller ten que poder decidir sobre a súa capacidade reproductiva e como pode ou quere ter descendencia. Irlanda, un país en tantas cousas modélico. Aí está o peso da religión. Era unha constitución confesional. Pero por eso mesmo ten máis valor. Sí, ten moitísimo valor, pero eu quero dicir que unha anacronía que unha constitución poda ter, como criticamos tanto nos países, o mellor, pois cunha religión máis afastada da que nos temos perto, como os musulmáns, efectivamente, onde iso marca a legislación e pasa na nosa contorna, desde logo en América Latina e a Igrexa. Eu teño estado en moitas reunións de Internacional Socialista, en bastantes. Sempre había un grupo de mulleres de Internacional Socialista que cando íbamos á presentación de algún candidato, imaginemos Santo Domingo, por poñer un exemplo. Santo Domingo, recordo que pedimos o programa electoral, ¿no? Ao grupo de mulleres. E, por suposto, era terrible. O programa electoral en materia de xénero era terrible. E dixemos que non íbamos votar a favor, que nos marchábamos da reunión. Porque é moi difícil poder vincular unha cousa con outra, pero está tan asentado que, bueno, aí hai moito por facer. De todas formas, tamén hai moito feito, pero temos que estar moi alertas. Eu diría vos, a xente máis nova e as que tedes relación coa xente máis nova, axudarlles a entender, axudarlles a pensar un pouco, a reflexionar, porque está en xogo o seu futuro. E isto pode, pode durar moito como pode, a ver que pasa coa revolución digital. Que non vou falar demasiado disto, porque sí que quería aproveitar para lembrar que o Consello, con motivo do seu 40 aniversario, está facendo todo un ciclo de absoluto interese moi en particular sobre esta cuestión que recomendo vivamente, que o sigades polo que xa está en YouTube e polo que vai vir por persoas cunha cualificación extraordinaria para falar disto, non? Pero son temas que producen desconcerto e inestabilidade. E a mí me preocupa. María Xosé, eu quero atopar o dato que tiñas aquí, que agora xa non atopo eu tampouco, do porcentaxe de abortos en países nos que está permitido e en países en que non está permitido, porque para min é moi clarificador. É maior nos países no que non está permitido. Era cerca dun 30 e pico, 35% e 37%, era máis ou menos así. Eu creo que sí. Sí. En Estados Unidos, a taxa de abortos é do 37 por 1000 persoas nos países que prohíben o aborto. No, de Estados Unidos é o lugar onde está o Instituto Guttmacher, que é quen proporciona esta información, perdón. O dato é que a taxa de abortos é de 37 por 1000 persoas nos países que prohíben o aborto totalmente ou o permiten só en caso de risco para a vida da muller e do 34 por 1000 en países que o permiten en xeral. É dicir, que estea prohibido non quere dicir que se reduza, sino que non está no sistema público de saúde, que o perigo para a vida das nais é moito maior, que hai toda unha industria tamén, un negocio vinculado á medicina ou a prácticas deste tipo que non están aflorados tan legalmente, pero que non tampouco sirve demasiado, non? A realidade é que cando o aborto está prohibido, solamente as mulleres que teñen elevado nivel económico poden permitilo, pero iso non significa que non se faga. Claro, isto xenera unha desigualdade
entre as mulleres enorme o que falábamos antes, no? Limita totalmente a capacidade de decisión do noso corpo. Sobre isto, só por rematar, xa que teño aquí diante o dato, o aborto está prohibido baixo calquera circunstancia en 24 países de todo o mundo. Tampouco é que se xen todos, unha gran maioría. Están Exipto, Irak, Nicaragua, Honduras, Haití, República Dominicana, Senegal, o Congo, Madagascar, Filipinas, entre outros. Non? Un total de 41 países permiten a interrupción voluntaria do embarazo cando a vida da muller está en risco, mentres que en 48 países o permiten por razóns de saúde terapéuticas, como pode ser a malformación do feto. En 13 está permitido sempre cando as circunstancias sociais ou económicas da nai así o requiran. E nestes lugares tense en conta o impacto que pode ter o embarazo e a maternidade nas mulleres que queren abortar. É o caso de Etiopía, Inlandia ou Finlandia. E logo hai 75 países onde hai leis que permiten abortar nas primeiras semanas de embarazo sen ter que expoñer ningún motivo, que é o caso de España, de Francia, de Alemanha, ata a semana 14. Non? Falemos agora da igualdade de xénero, María Xosé. Sí. Sí, falamos da igualdade de xénero no exterior e da internacional feminista. Imos xa ir en positivo. Vamos a la. Sabedes que a semana que ven se presenta Internacional Feminista? Sabíades que había algo que se chamaba Internacional Feminista? Pois sí, hai un grupo de países, de mulleres de diferentes países, case que todas de América Latina. Tes aí a nota da Internacional Feminista? Sí, aquí está. Tela. Fáltame algo. Mirad. En México, na Cidade de México, o 30 de marzo e o 1 de abril, vais a celebrar o primeiro encontro fundacional de Internacional Feminista. Ten un nome suxerente, non? Un nome interesante. Está promovido por mulleres que están en ámbitos de poder público, non? Son presidentas de goberno, alcaldesas, ministras, pero tamén hai militantes feministas de 25 países. Participan basicamente de América, pero tamén de Europa e Asia. Evidentemente, América Latina leva o protagonismo porque a iniciativa sae de alí, e haberá mulleres de Argentina, de Brasil, Chile, Colombia, Costa Rica, Cuba, Ecuador, El Salvador, Guatemala, Honduras, México, Paraguai, Perú, Uruguai e Venezuela, pero tamén estará Alemanha, Bélxica, España, Francia, Grecia, Italia, India, Bangladesh e Palestina neste encontro. Como describen esta proposta? Bueno, pois, como un espazo transfronteirizo de traballo colectivo e coordinación feminista desde unha plataforma global para coordinar as loitas feministas a fin de combater as desigualdades do modelo económico e social baixo a convicción de que elas mesmas configuran a brecha de xénero. Quero saudar as amigas que viñeron nada menos que desde Xinzo da Limia. Moitas grazas. Tedes un tren. Grazas por estardes. Claro. Vos sodes un exemplo de empoderamento e de traballo social. Grazas a vos. A Escola de Saúde da Limia. Moitas grazas. Grazas, Rosario, grazas. Non sei que vais sair de aquí, porque son mulleres que xa chegaron, están no poder. Algúnas delas, como o caso de algunhas delas son viúvas ou mulleres de expresidentes que chegan á política, que é unha vía que temos visto máis veces alí. Me parece que é a presidenta de Guatemala, pero de Honduras, Xiomara Castro, pero en todo caso elas falan claramente de feminismo e falan claramente de cousas das que falamos as mulleres que estamos en organizacións non necesariamente na representación institucional, e haberá que ver, porque declaran que as une a loita por transformar as sociedades capitalistas e patriarcais nun mundo que se atopa atravesado por fortes crises económicas, políticas, sociais, sanitarias, alimentarias e ambientais, onde as máis afectadas e empobrecidas son as mulleres. Afirman que o contexto actual de políticas neoliberais deixou fora e afectou a maioría de mulleres porque o patriarcado ten unha absoluta anclaxe no capitalismo, e esta é unha das razóns pola que moitos movementos feministas loitan contra este sistema que ve a muller como mercadería. Vamos a estar atentas a ver que pasa, porque pode ser algo moi interesante.
Pois non o sei, porque mira, atopei esta noticia un día antes de rematar de preparar esta información. Como vai ser a semana que ven, vamos a estar pendientes. En todo caso, nos guste máis ou menos que represente España, representan a moitos outros países tan importantes como España. A iniciativa non nace aquí e eu creo que é algo significativo, non? É algo que haberá que atender. Chega o tempo de falar de política exterior feminista analizada desde Galicia, María Xosé. Bueno, basicamente, eu quería aquí botarlle un piropo a un think tank, ao que aprecio moito, que se chama Instituto Galego de Análise de Documentación Internacional, IGADI, do que eu son parte desde moitos anos. Non digo que sexa bo porque eu estea ali, sino que eu me sinto ben estando ali, que cando recentemente acababa de anunciarse que o Estado español iba a ter unha política exterior feminista, foi o primeiro sitio no que se analizou esta proposta. E polo recomendo, está na revista Tempo Exterior, creo que nun número do ano 2020, hai unha análise moi polo miúdo de en que pode consistir este tipo de actividade política, con que medios se vai facer, como está no resto do mundo, para que sirve. Eu resumo vos moito. Pareceme moi interesante poder decir que temos unha ollada posto no mundo desde aquí que abrangue cousas tan novedosas como esta. Pero, así por resumirvos moito, diríavos que o debate entre o feminismo como movimento e a posición institucional dos países que adoptan esta política, pois é tamén as contradiccións, non? O dobre discurso que pode haber. Vou vos poñer un exemplo. A mí parece moi ben que esa política exterior feminista, porque quere dicir que en calquer encontro internacional os países que teñen isto van levar unha xenda que tenga a ver coa situación das mulleres entre ambos países, sobre todo en temas de cooperación que xa se viña facendo, pero en xeral. Que preocupa? Eu recollo cousas que teñen analizado outras persoas, pero que eu comparto. Un país como Canadá, que é un país de referencia, un bo modelo democrático, non? Que se preocupa porque o país co que vai asinar un acordo pois garanta os dereitos das mulleres aquí, alá, nisto e no outro, e ao mesmo tempo é un país que ten parte da súa economía baseada na extracción de minerais en países do terceiro mundo, onde as máis afectadas por esa acción económico-comercial perturbadora do medio ambiente afecta ás mulleres. España, a venda de armas, pois evidentemente o negocio de venda de armas por parte do Estado español é importante, porque en Galicia non temos que explicar que pasa coa fabricación de armas, non? E bueno, pero nos podemos, como país, insisto, a ter un encontro bilateral con algunha nación a que lle estamos a vender armas e que está en conflicto. E estamos dicindo que hai que preocuparse polas mulleres. Poñemos o caso de Ucraína. No caso de Ucraína, as mulleres na guerra de Ucraína están menos visibles que os homes, cando as mulleres sofren as consecuencias da guerra de moitas máis maneiras. Non directamente no frente de batalla, pero non hai que falar das mulleres que desaparecen, que son raptadas para a trata e tráfico de persoas, do sufrimento engadido de quedarse ao cargo de toda a súa idade, de cando son víctimas de guerra, non vamos a explicar como son, é dicir, todo iso, como encaixa nun discurso que sexa absolutamente coherente? Pois é difícil, eu entendo que é difícil. Prefiro que haxa unha política exterior feminista que non a haxa, pero entendo que hai moitas cousas que aínda se teñen que limar. E non sei en que medida os intereses económicos ou estratéxicos dos gobernos, neste caso, pois poden ser coherente con este asunto. Concretamente, no caso do Estado español, hai algo que non está contemplado na nosa acción exterior e que a min me preocupa, que é o caso das mulleres que son violencia de xénero, mulleres de nacionalidade española que están no exterior por algunha razón. Creáronse nas embaixadas oficinas de atención para a atención da violencia de xénero en todo o mundo, parece ser, e ali podes ir e denunciar. E, bueno, pois este ano pasado houve máis de 400 denuncias. Por que non se incorporan as estatísticas xerais? É dicir, resulta que son mulleres que teñen dereito a votar, por exemplo, que é o dereito de cidadanía máis obvio, non?
E, sin embargo, é como que teñen un trato diferenciado. A cidadanía española no exterior, no seu conxunto, no ano 2022, entre os 40 e pico que houve aquí e o resto que houve fora, houve 500 mulleres que están recoñecidas como víctimas de violencia de xénero. Entón, son así cousas, non, que poño en riba da mesa, porque son novedosas, porque temos que incorporalas ao noso debate e ás nosas preocupacións, e porque a cidadanía temos que saber o que fan os nosos políticos e as nosas políticas, como xestionan os nosos recursos, como xestionan o depósito de confianza que facemos nelas e neles, non? É unha forma tamén de ter criterio para pedirles contas. E neste caso, pois, estamos moi contentas as feministas de que esa política exterior feminista, pero nos gustaría que fose o máis xusto porque é política exterior feminista, o máis cuidada posible.